Asociación Gallega de Karate. Tercer clasificado y medalla de bronce, David Saavedra Sánchez y Antón Soto.
Enlace tatami 1, la mesa central. Enlace tatami 1. Tercera clasificada y medalla de bronce para Ainhoa Oñago Pérez. Segundo clasificado, Bruno Barreiro Oñago. Y primer clasificado y campeón gallego, Álvaro Sánchez Suárez. Raquel Fernández, por favor, sitúense en el podio. Raquel Fernández. A continuación pasamos a entregar las medallas en kata veterano 1 femenino. Terceras clasificadas y medalla de bronce para María Jesús Martín Galindo y Cristina Cuñarro Santa Mariña. Primera clasificada y campeona gallega, Noelia Cortiñas Esposo. Segunda clasificada y subcampeona gallega, Raquel Fernández Cruz. Primera clasificada y campeona gallega, Noelia Cortiñas Espósito. Entrega Óscar Lafuente, presidente de la Federación Gallega de Karate.
pero bueno, logo tamén animan moito. Bueno, chicas, agora vos, para compaxinar a vosa vida laboral co karate, credes que é un esforzo buscar esas horas para entrenar ou que, sin embargo, son como unhas horas de liberación do estrés do traballo? As dúas cousas. Supón un esforzo, pero bueno, é a hora que dedicamos a facer algo de deporte, que sempre é ben, está ben facelo, e tamén é un momento de liberación. Chegas coa cabeza chea de outras actividades, de outras cousas, e aí desconectas totalmente. Sí, é unha oportunidade ademais para desconectar e para conocer outro tipo de xente, non fora do traballo, fora dos teus amigos de sempre, e creo que é moi enriquecedor a todos os niveles. Totalmente de acordo, chicas. Pois bueno, moitísimas grazas pola vosa entrevista e enhoraboa de novo. Grazas a ti. Grazas a ti, hasta loguiño. Moi boas tardes a todos. Bueno, continuamos aquí no pabillón municipal de Chantada, en Lugo. Xa remataron as categorías de kata e agora están comezando as de kumite e as de kobudo. A verdade é que temos aquí bastante participación. O nivel dos competidores en Galicia está mellorando.
Senior Mixto. ACA, Óscar Sánchez Piña. AO, Esther Sieiro Álvarez. Muy buenos días a todos. Estamos aquí de nuevo con nuestro campeón na categoría de kata veteranos 1 e subcampeón na categoría de kata senior. Muy buenos días. Buenos días, Bueno, contanos, cal é o teu nome e de que club vens? me llamo Alejandro Gil Díaz, vengo de Gijón, de Asturias, y entreno en la Escuela de Karate de Magadán. Bueno, primeiro, noraboa por estas medallas. Muchas A continuación, continuación, en el tatami número 2. Bueno, contanos, como te sentiches o día de hoxe realizando as catas? Crees que houve moita competencia? me sentí muy a gusto, pero la rivalidad fue muy grande. Aquí en Galicia hay un nivel muy alto, tanto en categoría senior como en categoría veteranos. Cada año es más difícil optar a las medallas, pero la verdad es que me sentí a gusto. Desde las primeras rondas, poco a poco fui metiéndome en el campeonato y afortunadamente pues, los resultados acompañaron. Pero la verdad es que cada vez el nivel está más complicado y es increíble venir aquí a competir y alcanzar estos resultados. Sí, sin duda, la verdad es que aquí todo el mundo quiere ganar, ¿no? Y todo el mundo lucha por ese primer puesto, que bueno, al final lo conseguiste. Sí, en categoría veteranos conseguí el primer puesto, en categoría senior fue muy complicado, no conseguí ganar el primer puesto porque hay aquí un chico, Nicolás, que trabaja estupendamente y es una máquina, entonces es muy difícil meter mano en categoría de senior, pero en categoría veteranos pues tuve suerte y conseguí meterme en la final y llevármela. Bueno, por supuesto. Entonces, cuéntanos, para conseguir estos resultados, ¿cuántas horas le dedicas más o menos semanalmente a entrenar karate? Pues aproximadamente entreno unas 3 sesiones a la semana, entreno pues lunes, miércoles y sábados por la mañana. Unas veces es entrenamiento físico, otras veces es entrenamiento más técnico y otras veces hacemos simulacros de competición pues para intentar coger el ritmo de kata a nivel de campeonato de España de karate tradicional. Al final los campeonatos de España pues tienes que preparar unas 5 rondas para hacer a medallas, entonces es un entrenamiento exigente tanto a nivel técnico como a nivel físico. Por supuesto, para ser un competidor hay que trabajar muy duro y hay mucho trabajo detrás que, bueno, gracias a Dios da sus frutos también, ¿no? Y bueno, cuéntanos, para compaginar tu vida laboral con las horas que le dedicas a entrenar karate, ¿crees que es complicado? ¿Que por otra parte te ayuda a liberarte del estrés de la semana? ¿Cuál es tu opinión? Bueno, yo creo que siempre es complicado pues, con los compromisos laborales, compromisos familiares, sacar tiempo para entrenar, pero creo que es importante pues, a nivel de salud mantenerte fuerte, mantenerte en forma y creo que también es una válvula de escape para poder rendir mejor en las otras compromisos que tienes a nivel personal y a nivel laboral. Entonces, al final, yo creo que es indispensable entrenar, hacer entrenamiento 2-3 días a la semana, ya sea preparación física, preparación técnica, para poder rendir en otras facetas a nivel laboral. O sea, es decir, no entiendo una cosa sin la otra. Hay que entrenar, hay que mantenerse fuerte, entonces el entrenamiento forma parte de mi vida siempre. Por supuesto, al final el deporte es una forma de vida, ¿no? Es una manera de cuidarnos a nosotros mismos, ¿verdad? Eso es.
Bueno, pues ¿tú crees que para la gente que nos está viendo desde aquí, crees que hay una edad para empezar en el karate o que a cualquier edad la gente podría hacerlo? Yo creo que a cualquier edad, cada edad tiene sus cosas, pues los niñinos, el karate les aporta un montón de aspectos positivos a nivel pedagógico, a nivel de formación, tanto personal como preparación física, como a nivel de valores. En la etapa de adolescentes, en la etapa, digamos, más competitiva, les aporta una exigencia, un compromiso que es muy importante pues, a la hora de hacer frente a una carrera, a comenzar a estudiar, a trabajar. Y luego en las categorías veteranos es también muy importante por eso, porque al final te aporta muchas cosas muy positivas y creo que cada edad tiene cosas muy buenas. Yo invito a todos los veteranos concretamente a entrenar, a volver al karate, ya sea si lo has hecho desde crío y luego más adelante pues quieres volver a compaginar o si no lo has hecho nunca, porque es una faceta muy bonita que creo que invito a todo el mundo a probar. Tiene cosas buenas para los niños, cosas buenas para los estudiantes y cosas buenas también para los veteranos. Por supuesto, si es que sin duda en cualquier etapa de la vida tiene sus beneficios, ¿verdad? El karate es bueno en cualquier edad. Bueno, pues muchísimas gracias por tu entrevista y enhorabuena de nuevo. Sí, antes de terminar quería dar las gracias a Óscar porque siempre que venimos a competir aquí a Galicia y es un lujo porque nos trata muy bien, siempre nos ha abierto las puertas de esta federación para todo lo que hemos querido y la verdad es que es un lujo poder venir, a nivel de organización es una pasada, a nivel de arbitraje el nivel es muy alto y simplemente darle las gracias a la Federación Gallega y a Óscar por dejarnos venir aquí a competir y a pasar una mañana tan bonita. Muchas gracias a ti, el placer es nuestro de tener a invitados de otras comunidades. Pues muchas gracias. Gracias a ti.
buenos días. Estamos en esta ocasión con Oso campeonísimo en la categoría mixta de Cobudo. Hola, muy buenos días, Álvaro. Hola, Bueno, Álvaro, contanos aquí a todos, ¿cuál es tu club? mi club es Gym Sport y a veces, bueno, yo de horas que entreno pues más o menos a veces 4 y otras veces 8. También, pues mi kata favorita, digamos que la tengo como Basei Dai, aunque no la practico mucho, es la kata más alta que tengo de categoría y me gusta, creo que me gusta un poquito más Kobudo que kata normal. Bueno, ya tenemos aquí toda biografía de Álvaro en un momento. Bueno, Álvaro, tú eres de Pontevedra, quédanos un poquillo longe, ¿verdad? En coche. Bueno, sí, la verdad más o menos 1 hora y 45 minutos. Casi 2 horas de camino, pero bueno, valeu a pena para conseguir esta supermedalla. Sí. La verdad costó mucho entrenar, me concentré al máximo para ganar esta medalla de oro. Solo éramos 3 y dije, vamos a ganar 2 medallas, pero a ver si yo gano la mejor. Pues claro, y al final, con esfuerzo y dedicación, todo se consigue, ¿verdad? Coronar este podium. Pues la verdad, la fuerza la tienes en la confianza y dentro del corazón. Sí, señor, dentro do corazón é a forza máis importante e máis bonita de todas, Álvaro, claro que sí. E bueno, para controlar estes nervios antes de sair, ti que forza utilizas? A da cabeza ou do corazón? Yo siempre os recomendaría a todos los que estáis escuchando esto que uséis siempre la fuerza del amor y de la esperanza. A forza do amor e da esperanza. Chicos, todos os que estades escoitándonos dende aquí, é o que tens que facer para controlar os nervios antes de salir, verdad? Siempre ten confianza en ti mismo y así los nervios serán y podrás hacer todo lo que tú quieras porque tus emociones nunca te controlarán a ti. Sen ninguna dúbida, e así se consigue este primeiro posto, verdad? Aparte de con moitas horas de entrenamento, verdad, Álvaro? Sí. Bueno, Álvaro, dende aquí, de todas as persoas que nos están vendo, a quen lle queres dedicar esta supermedalla de ouro? Pues exactamente a toda mi familia. Y a ver, a mi coach también, que es mi padre, y a Diego, que no se lo esperaba nada. Moi ben, Álvaro, pois dende aquí dedicamos esta medalla a todos eles. Moitísimas grazas pola túa entrevista e enhoraboa por esta supermedalla de novo. Gracias. Gracias por la entrevista y gracias por todo. Grazas a ti.
Repetimos, así de prueba. Moi bons días, agora sí, despois destes falliños técnicos, comezamos a nosa entrevista. Nesta ocasión encontrámonos con Diego Otero Veiga, concelleiro de Deportes do Concello de Chantada. Moi bons días. Moi bons días a todas e a todos e benvidos pois a esta mañán fría, pero benvidos ao corazón de Galicia. Desde logo, este frío galego fíxose notar nesta mañá de competición, de campeonato. Bueno, xa que estamos neste campeonato, primeiro, gustaríanos agradecerlle o inestimable apoio do Concello de Chantada para que hoxe se este realizando aquí este campeonato galego absoluto e de clubs. Bueno, pois o prazer é noso, eu en nome de todo o Concello e dos chantadinos e chantadinas, pois é un orgullo que cando nos viñeron da Federación, o presidente Óscar Lafuente e o presidente pois do Club de Karate de Chantada Iñaki a facer esta proposta, estudámolo. A verdade é que nos levou pouco tempo porque sí que vendo o potencial, a cantidade de xente que move, pois era pois un prazer pois que contaran co Concello de Chantada, un concello de apenas 8.000 e pouco habitantes, pois que conte cunha competición desta envergadura. Cales son as súas primeiras impresións de como se está levando a cabo este campeonato? Pois a verdade é que Culturas, do pabillón, en Chantada o karate está moi ben representado por o seu club, non? Vostede supoño que estará orgulloso do seu traballo. Pois sí, é verdade que no Concello contamos con numerosos clubes de todas as disciplinas deportivas, pero karate con Iñaki, que é un referente xa tanto na Federación, pero tamén en Chantada, porque leva moitos anos traballando para conxunto cas escolas deportivas e uns cantos anos, pois potenciando este deporte e elevando o nome de Chantada pois por Galicia. Concello, o tema do deporte está máis expandido tamén a outros ámbitos, non? Ademais do karate, vostede que deportes cree que son máis representativos en Chantada? Pois mira, temos, como ti ben dis, pois un amplio abanico, moitos clubs, temos o club ciclista, temos o club de tenis, temos o club de carreira de obstáculos, temos 2 clubs de fútbol, os principais motores pois do deporte, xa que conta con moitas categorías, e temos un club de baloncesto que está pois nunha liga tamén pois que recorre todo España. Entón, como lle digo, non me centraría só nun club, porque todos fan a súa labor, o club de atletismo tamén, é dicir, ao longo de todo o ano, pois Chantada conta cunha programación deportiva importante, a que este ano pois se suma o do karate, que non contábamos pois con actividades deste calado, pero importantísimo para nós. Claro, ao final todos os deportes están ascendendo, non? Tanto a nivel de Chantada como galego, para levar a vida dos nosos deportistas ao máximo nivel posible. E, bueno, ao final, unha vida con deporte é unha vida sana, non? Sí, a veces é difícil dentro dunha administración pois gastar diñeiro, que eu non digo que gastar, é invertir diñeiro. Invertir en deporte pois é invertir en calidade de vida, ao mesmo tempo pois que levamos o nome de Chantada por todo Galicia ou por todo España, por outras zonas, pois tamén o que facemos é practicar deporte, mellorar a nosa calidade de vida, ter pois os nosos pequenos, porque temos unhas escolas deportivas dende os 4 anos, pois que lles inculcamos pois non só deporte e calidade de vida, senón valores de competitividade e de traballar en equipo. Pois claro, o deporte en todos os ámbitos aporta moitísimos beneficios, tanto a nivel moral como físico, emocional, e bueno, o traballo do Concello de Deporte tamén está moi moito, non? Queremos desde a Federación agradecerlle o seu traballo para impulsar as actividades deportivas, para esforzarse por inculcar as novas generacións que en deporte. Pois sí, bueno, é un orgullo para min ser o Concello de Deportes, porque a verdade, bueno, cando me propuxeron, pois lanceime á piscina, era pouco deportista, eso, sigo sendo pouco deportista, pero bueno, creo que é o meu deber como cargo público, pois coller esta área de deporte e levala ao seu máximo esplendor dentro das posibilidades que poida facelo, seguirei a facendo. Pois sí, a pesar do contexto, a verdade é que o traballo está realizado estupendamente e dende aquí queríamos darlle as grazas por todo o seu traballo realizado. Moi ben, pois moitas gracias a vos por contar con Chantada e traernos este campeonato aquí ao corazón de Galicia. Bueno,
pois moitísimas grazas pola súa entrevista e unha vez máis, grazas polo seu estupendo traballo. Gracias a vos.
la entrega de medallas, la categoría Komodo Senior Mixto. Entrega nuevamente Diego Montero Vega, Concello de Deportes do Concello de Chantada, xunto a Óscar Rafael. Terceros clasificados en medalla de bronce para Óscar Sánchez
bos días. Nesta ocasión estamos aquí cos nosos campeón e subcampeona da categoría senior mixto de Cobudo. Hola, chicos. Hola. Hola. Bueno, primeiro, daros a enhoraboa por estes resultados. Muchas gracias. Contádenos, cal é o vosso nome e de que club vides? Yo soy Jacob Rodríguez y vengo del Club Zansing de Vigo. Ester Lago e tamén do Club Zansing de Vigo. Bueno, pillamos un pouquiño lesos, non? Chantada de Vigo. Credes que valeu a pena o trasecto? Sí, sin duda. Sí, por supuesto. Sin dúbida sí, ¿no? Con estes tan bons resultados. Bueno, chicos, pois para conseguir estas medallas, vos cantas horas lle dedicades a semana a practicar karate? Bueno, uno de los objetivos de presentarnos al campeonato era retomar un poquito ese trabajo que tenemos así un poquito de lado, aunque hace años sí practicamos bastante, ahora está un poquito olvidado. Entonces, uno de los objetivos era pues, retomar y empezar de nuevo a darle ahí cañita. Y bueno, ahora esta última temporada sí que entrenamos un poquito más. Sen dúbida, a competición é unha motivación, non? Para seguir entrenando. Sí, sin duda. A forma de plus extra, de... Meter un poquinho de presión, non? Bueno, e vos dedicades de máis horas ao karate tradicional ou ao kobudo? En noso caso, no karate tradicional. Sí, o karate tradicional. Ainda que estes últimos días estivemos practicando un pouco máis Cobudo de cara ao campeonato. Bueno, polo que vemos, tedes tamén moi bons resultados, eh? Sí, a ver, estamos dando de duro estas semanas, este último mes, centrámonos un poquinho máis nas armas, así que, bueno, os resultados están aí. Pues sí, sen dúbida, con esforzo de dedicación todo se consigue, ¿verdad? Sí, por suposto. Bueno, chicos, e vos para compaxinar o karate coa vosa vida laboral ou de estudiante, credes que é complicado, que vos axuda, vos perxudica? A ver, é complicado. Eu, no meu caso, son autónomo, entón podemos organizar un pouquiño, pero sí que, a ver, é un sacrificio, todos os que estamos aquí o sabemos, que, bueno, o karate é iso, é sacrificio, é intentar darlle duro. No meu caso, eu son estudante e compaxinar é un pouco máis fácil. Unha boa organización das horas e tal, e xa podes organizarte ben para poder entrenar as horas a semana. Pues claro, ao final a organización é a clave de todo, ¿no? Para poder realizar todas as actividades no día a diario. Bueno, chicos, pois nada, unha vez máis, enhoraboa por vosos resultados e moitísimas grazas pola vosa entrevista. Gracias. Gracias. Vale. Gracias, chicos. Bos días de novo. Nesta ocasión estamos con nosos medallistas de bronce na categoría senior mixto de Cobudo. Hola, chicos. Hola, que tal? Moi bueno. Todo ben. Bueno, chicos, contádenos, cal é o vosso nome e de que club vides? Eu son Óscar Sánchez Piña e veño da Asociación Deportiva Zansing de Vigo. Eu tamén veño da Zansing de Vigo, chámame David Rodríguez Negro. E os dous adestramos xuntos dende pequenos, somos compañeiros dende moitos anos. Compañeiros e moi bons amigos, desde os 9 anos. Sí, señor. Bueno, entonces, vos credes que o karate foi a clave da vosa unión ou xa viña de antes? No, foi o karate. Foi o karate. Aguantarnos en situacións en momentos de karate, situacións complicadas, competicións, moito tempo, pasamos moito tempo xuntos. Ao final crecemos xuntos, o karate o que che dá é eso, conectar con moita xente diferente, pero ao final vas avanzando, vas madurando, vas facendo cousiñas novas e ao final, pois mira, os que nos quedamos non nos separamos. E despois que o rapaz é simpático, entón, home, o pasamos moi ben. Sen dúbida, o deporte é un vínculo de unión entre as persoas, non? Aporta moitas experiencias. Sen dúbida, si, boas e malas, incluso nas malas é onde máis aprendes, onde máis te unes, quizá nas malas. Nas boas é moi fácil estar xuntos, pero nas malas é onde máis tens que apretar o hombro. Sí,
Sobre todo eu penso que esa conexión a nivel persoal, sexa con competidores, con compañeiros, por exemplo, pois chegas a un campeonato, falas con xente, coa persoa coa que acabas de competir, é un tipo de relación bastante bonita, a verdade. Quero dicir, para mí, por exemplo, no caso de Cobudo ou de Comite, incluso, despois de competir contra alguén, dalo todo, darse ese saúdo, esa aperta e comentalo despois é unha sensación moi boa, a verdade que sí. Pois claro, nos momentos límite, ao final, son os recordos que máis se gravan na mente, non? E agora que máis se forzan os vínculos interpersoais. Sin duda, la verdade que sí. Porque iso, ti podes estar competindo con alguén, vas a dar o máximo nivel para poder batirlo, pero que haya ese respeto e que se valore e que se traballe ese respeto, iso é o máis importante, sobre todo nun arte marcial como é o karate, que o que ten que primar son os valores. Pois sin ninguna dúbida, o karate aportanos moitísimas cousas a nivel ademais do nivel deportivo. Vos creedes que o karate vos axuda na vosa vida diaria en outros ámbitos? Sí, axúdanos moito. A min, polo menos na miña vida, axudoume sobre todo a ter autocontrol, porque sou unha persona moi nerviosa. Iso, o que me conoce se sabe como son. Unha cerilla. Exacto, unha cerilla, aprendo moi rápido, entón o karate axudoume moito a manter a calma, a respirar hondo, deume moitas cousas para ter ese bagaje para afrontar a miña vida no meu traballo e en situacións complicadas que tamén pasamos na vida. Sí, eu penso que, dende logo, hai moitas cousas do karate, do día a día, dos adestramentos e das competicións que podes aplicar a calquer ámbito da túa vida, mesmo nun traballo, nos estudios, quero dicir, o punto máis fácil, vas te poñer nervioso por unha entrevista de traballo despois de pelexar contra unha persoa, sabes, quero dicir, non ten, ou presentar un kata diante de 50, 60, 100 persoas, non, moitísimas cousas, a nivel, sobre todo a parte o que di ela, a nivel de control emocional, sobre todo a nivel liberador, sabes, de momento terapéutico, axuda moito, dende logo que se pode aplicar moitísimas cousas do karate á vida cotiá. Pois claro, ademais, a competición axudas moito a nivel de autoestima, non? Cando as cousas salen ben despois do esforzo que hai detrás, é unha gran recompensa persoal. Sí, eu teño unha frase que a min gustame moito e non é miña porque o repite todo o mundo, pero bueno, quero dicir, ás veces ganas e outras veces aprendes. Entón, nunha competición, cando gañas, incluso a veces é mellor perder, porque aprendes, porque unha cura de humildade é mellor, non? Para poder coller forzas e vir po ano que ven con máis forza, non? Entón, cando ganas, ás veces non sacas... Eu teño sacado moitas cousas máis positivas cando perdo que cando gaño. A verdade que sí. Porque somos uns perdedores empedernidos, sabes? Quero dicir, eso é así. Non o poñas tan bonito. Mira que está directo e ahora xa non podemos borralo. Non pasa nada. Pero, sí, dende logo, para min, por exemplo, a pesar de que eu desfruto moito máis do karate adestrando, a competición a final é unha proba. Sempre unha proba, é un testeo de ti mesmo, das túas capacidades, de como reaccionas baixo presión, ou que sexa un campeonato pequeno ou non tan pequeno, un campeonato galego, non deixa de ser unha proba, poñerte diante de alguén que non coñeces a aplicar o que aprendiches, claro. Entón, penso que sí, que esa proba é moi importante a nivel que podes sacar moitas cousas de aí, precisamente. Claro, a nivel competitivo, cada un vai poñer o mellor de todo o esforzo que hai detrás, non? E ás veces non salen as cousas como deberían, non? Como se corresponderían, pero, sen dúbida, aprendense moitas leccións de vida, non? Aplicables a calquer ámbito. Sin duda, sí, é así. A competición é unha parte do karate importante, a que hai que facer. Nós, quizá, pola nosa forma de entrenar, nos entrenamos moito karate tradicional, é o que máis entrenamos, o que entrenamos entre semana é karate tradicional, quizá non temos tanto rodaxe ou tanta preparación para a competición, pero ás veces que vimos, pois intentamos sempre dar o millor. A competición dache unha cousiña que é eso, poder aplicar en tempo real todo o que practicache no entrenamiento. Eu penso que é moi importante vir aquí e manter viva a competición. Sí. Pois claro, a competición ao final é o que nos fai mellorar, non? É o que nos impulsa a ser o mellor de todos e seguir entrenando para chegar ao máis alto do podium. Correcto. Sí, efectivamente, ao final é o que como dicía antes, é unha proba, unha posta a punto onde demostras o que aprendiche. Hai moita xente que pois non lle gusta ou non lle convence. Para min, é o que che digo, é unha proba. Ás veces pode incluso que non a disfrutes, non disfrutes a competición, hai xente que se pon moi nerviosa, pois a presión da xente tamén. Quero dicir,
pero precisamente trátase diso, de poñerte unha situación que o mellor é un pouco incómoda para ti, e saber xestionala, sabes, sexa un combate ou sexa un kata, ao final non deixa de ser unha situación na que tes que subirte e resolvela, intentar resolvela. Por iso digo que é unha proba e que é moi interesante, que penso que todo o mundo, todo karateca debería polo menos probar unha vez. Pasar por aquí, algo menos unha vez, sí, pola competición. Pode gustarche ou pode non, como dice o meu amigo. Se non che gusta, pois non tes por que volver. Estás obligado a seguir entrenando entre semana, como entrenamos nós. Pero a min, pois mira, a min gústame. Pícame vir aquí, e inda que non sexa o millor e me coste moito ganar, porque hai moi bo nivel. En Galicia no karate se está mellorando moito, e hai moi bo nivel agora. Iso único que me fai é motivarme máis. Xa vou vello, pero bueno, hai categorías de veteranos agora, acabo de mirar, entón ainda hai tempo, hai tempo. Pois claro, non hai idade para competir neste campeonato. Estás demostrando todo o nivel que hai en todas as categorías. E bueno, para iso estamos aquí, para seguir aprendendo. E bueno, esperamos vervos en seguintes campeonatos, aprendendo máis leccións de vida. E que me fagas máis entrevistas, iso quere decir que estive aquí no podio. Pois claro que sí, chicos. Moitísimas grazas pola vosa entrevista. Enhoraboa de novo por as medallas. Sí, señor, muchas gracias. Moitas gracias a ti. Hasta logo, guiño. Listo. Moi bons días a todos de novo. Nesta ocasión estamos aquí coa nosa campeona da categoría de Kumite Senior menor 61. Hola. Hola. Bueno, o primeiro darche a enhoraboa por ese tan bo resultado. Moitas grazas. Bueno, contanos, cal é o teu nome e de que club vens? Pois chamome Carmen Logroño e son de Gym Sport, Pontevedra. Bueno, Carmen, píllate un pouquiño leses de aquí o teu club, non? Crees que valeu a pena o traxecto? Sí, por supuesto. Sen unha dúbida, con estes tan bons resultados. Volverías a facelo? Sí. Bueno, Carmen, contanos, ti para conseguir estes tan bons resultados, cantas horas lle dedicas a entrenar karate a semana? En realidade, dúas, ás veces unha porque teño outro deporte, entón o compagino. Claro, é un pouco difícil compaxinar, non? Entre as cosas da vida diaria. Ti crees que é complicado compaxinar os teus estudos con todos os teus deportes? Ou crees que en verdad se axudan a rendir máis na tua vida escolar? Ás veces sí que é un pouco complicado, pero se sabes organizar máis ou menos o levas ben. Pois claro, a organización é a clave de todo, verdad? Bueno, Carmen, pois nada, moitísimas grazas pola tua entrevista. Contanos dende aquí, lle queres dedicar esta medalla a alguén de todas as persoas que nos está vendo? A miña avoa, Flora, que está por aí purulando. Pois desde aquí esta medalla dedicada para ela. Bueno, Carmen, moitísimas grazas pola tua entrevista e enhoraboa por esta medalla. A ti.
probar y funciona perfectamente. Tienes que esperar a que el buffer cargue. Vale. Aquí acabamos. Sí, el 1 y el de ¿Cerraste todas las categorías, colegas? Víctor. ¿Cerraste todas?
boas tardes. Nesta ocasión estamos con nosos subcampeóns da categoría senior, menos 35 e menos 74. Hola, chicos. Hola, buenas. Hola, buenas. Bueno, o primeiro, darvos a noraboa por estas medallas de prata. Moitas gracias. Muchas gracias. Bueno, chicos, contádenos, cal é o voso nome e de que club ides? Eu son Carlos Felpeto, veño de Carte Carballo. Nada, eso, veño de... Yo soy Alejandro Caramazana y vengo del Club San Francisco Teo. Bueno, chicos, que tal o trayecto ata aquí? Un pouco